porque a redacción que traemos, vou ler, trae causa das propias demandas dos traballadores e os traballadoras. En primeiro lugar, o que estamos instando é a eliminación dos convenios bucle. En segundo lugar, a reducción drástica das sus contrataciones. En terceiro lugar, a eliminación da figura obrigada de falsos autónomos. En cuarto lugar, a aplicación dos convenios provinciais do metal. E en quinto lugar, a constitución dunha mesa sectorial de negociación para regulamentar este sector. Se teñen a ben, as propostas que fan concretamente se engadirían a esta proposta. Respecto da proposta que fixo o señor Trenor, este grupo está de acordo en que cheguemos a unha transacción entre todos os grupos se somos quen de buscar unha fórmula correcta, non? Pero sí que sinalar algunhas cuestións e é que insistimos as condicións dos traballadores e traballadoras que siguen en folga, moitos e moitas delas, falei expresamente do caso Atento na cidade da Coruña, na que hai despedimentos. Estamos vivindo un fenómeno de deslocalización brutal que non se lle pode permitir a esa empresa como é Telefónica, siguen en pé. Pero unha cuestión, é dicir, buscar ou obrigar a figura do falso autónomo non é que se precaricen só as relacións laborais, que por suposto sí, sino que é vulnerar a legislación vixente. E insisto na cuestión principal, que este é o modelo Telefónica, o que está imponendo, señora presidenta, o Partido Popular no noso país. Un modelo que é de predador, que convirte auténticamente en escravos aos traballadores e as traballadoras. Porque tamén haberá que traer a esta Cámara o debate, por exemplo, de en que condicións están traballando as persoas que están, por exemplo, no 1004, porque darían para unha tese doctoral. Por tanto, se lles parece, intentaríamos chegar a unha proposta de acordo entre todos os grupos e, se non, manteríamos a iniciativa tal e como está. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz. Entonces, damos unos breves momentos para que puedan llegar.